Trabajamos muchos años ahorrando el tanto por ciento para llegar al retiro sin penas ni sufrimientos. Nunca nos sobraba nada, siempre pagamos impuestos, contribuyendo a forjar este Estado de Derecho. Y gobierne quien gobierne, las pensiones se defienden. Y gobierne quien gobierne, las pensiones se defienden. Empobrecieron salarios, precarizaron empleos, así no salen las cuentas y la hucha sin dinero. E abrimos aquí un novo programa, O Futuro é Hoxe, da man de Modepen. Están aquí con nos no estudo Alfredo Hernández. Bo día, Alfredo. Hola, bon día. Eloi Delgado, bo día, Eloi. Hola, bo día. E Manuel Martínez Tato, bo día, Bon día. Bueno, ximos a falar de, seguimos algo a tónica das últimas conversas, dos últimos programas, sobre a non comparación, pero sí reflexión sobre algúns actos, eventos e situacións que se están dando a nivel internacional con o que podería ocorrer na parte social aquí, máis ou menos. Es que esa es la idea, quiero decir, porque no venimos a hablar de política, venimos a hablar de las pensiones y de los servicios sociales, ¿no? Pero claro, todo esto influye a la política y los cambios que están ocurriendo en el mundo. Entonces, pues un poco yo os pongo al día de los acontecimientos que han pasado, y mis compañeros, pues como siempre, pues hablarán de la repercusión, ¿no? Bien, en estos últimos 15 días han ocurrido cosas pues muy importantes, por lo menos considero yo, para nivel mundial. Hay una guerra que está estancada, que no saben cómo solucionarla, y otra que parece ser que ya están hasta las narices y quieren ponerle fin de una forma u otra, ¿no? Y ha habido esta semana que ahora solamente se habla de Zapatero y de la imputación de Zapatero. Normal. Sí, pero no se habla de lo que realmente ha ocurrido en el mundo, que ha sido la visita de Donald Trump a China. Eu creo que tamén se fala, o que pasa é que hai que saber onde, claro. Sí, pero, se fala de todo. Pero, é normal que se fale de Zapatero porque é o primeiro expresidente en democracia que está imputado. Sin querer dicir nada, ¿no? Sí. Y quiero decir, pues, o sea, es muy curioso y tenemos que pensar que algo va a cambiar porque que vaya Donald Trump a China y esté 2 días allí, ya hemos visto el recibimiento que ha tenido, y al día siguiente vaya Putin. Eso significa algo que un cambio muy muy grande que va a haber, ¿no? Entonces vamos a estar a la igual los próximos 15 días, dentro de 15 días podemos hablar de ver lo que está ocurriendo, pero que nos va a afectar muchísimo. E a todos os niveis, porque realmente analizando ambas reunións, algo importante que Trump foi acompañado de líderes tecnolóxicos. Exacto. E aí está, tamén fixemos aquí a reflexión de cara a onde vai o mundo e onde está xa o mundo, non? Nesa parte claro. de quen ostenta ou ostentaría o poder, ¿no? Yo lo que está claro es eso, tú lo acabas de decir, y bueno, para esto hay que ver la historia, o sea, desde la antigua Grecia hasta ahora, de cómo se han ido cayendo todos los imperios, y es que está claro, o sea, lo que está ocurriendo en estos momentos es que hay unos cambios de poder impresionantes y que el mundo va a cambiar. Y va a cambiar, pero yo creo que mucho, va a cambiar mucho, ¿no? Y entonces, pues bueno, pues vamos a ver cómo nos va a afectar todos estos cambios, y para eso mis dos compañeros que controlan más estos temas. Van a pues falar de quizáis os efectos desas dúas... Sí, todo esto nos va a repercutir, por ejemplo, en la inflación. Quiero decir que ahora, después del verano, vamos a ver cómo está la inflación, si van a subir las pensiones, si van a bajar. Tener presente que cada vez, si tú vas, y antes el carro de la compra, pues con 50 euros, por decir una cifra, cubrías el carro, pues claro, ahora tienes que pagar 60, ¿y dónde van esos 10 euros? Pues no van en beneficio social, van a pagar guerras, a pagar todo este tipo de historias, ¿no? Entonces, bueno, pues esto nos va a afectar, y yo pienso que después del verano va a ser durillo. Es una opinión muy personal, ¿no? Pero bueno, el tiempo lo dirá. Esa é a visión, claro. Eloi? Sí, seguindo a línea un pouco xa exposta por Alfredo e polos programas anteriores, sí que cada vez que vimos aquí hai, digamos que, algunhas cousas que te fan reflexionar con máis existencia. En este intervalo de tempo, pois, lóxicamente, a nivel nacional
habíamos comentado na vez anterior, houve outras eleccións máis, porque tocamos elección por mes, parece que vai parar eso aí de momento, e vamos estar tranquilos hasta as xerais, cantas convoquen, que a mellor de repente tamén las hai. É que todo isto ten unha lectura, todo ten lectura, non cabe duda, independentemente de que a nivel político ou non, ali, pois cada un, como dicía outro, lide co seu problema. Pero influye porque realmente as tendencias van marcar un pouco o devenir do noso país, queramos ou non, independentemente do tema internacional. Por exemplo, nós a nivel de movimento de pensionistas xa nos estamos planteando, como todos os anos, e despois a volta das vacacións, de forma inmediata volveremos unha vez máis, por desgracia, a falar de a congelación ou a suba das pensións, o famoso IPC, que ahora mismo está sobre o 3,7, o estimado, pero o real está non 10, porque isto é, vamos, cada semana se vai, que vamos, que é unha maravilla. Se nota sobre todo no que comentaba Alfredo, na puñetera cesta da compra, sobre todo. Na cesta da compra. Sí, a cesta, sí. Non metas esa palabra. Bueno, y perdona, no. O por ejemplo en la seguridad social, si antes te daban cita para dentro de 15 días, pues ahora te la darán dentro de 18 o 20. O sea, es que es así como estamos pagando la gente todos estos desmanes. Sí, vamos a ver, o tema curiosamente, o tema da seguridade social, habrá un momento que habrá que falar de forma monográfica con él, porque a seguridade social non engloba solamente a atención médica famosa, é dicir, a seguridade social é un compendio de servicios que, vamos a ver, que por sorte en este país, unha vez establecido e conseguido no seu día que fose unha sanidade de forma universal e donde nadie estuvese discriminado, e que ali fosen recursos dos nosos impostos de forma que aí si se veían, é dicir, realmente non o ve que non quere. E os que de alguma maneira saímos por aí ou temos familia fora ou emigramos no seu momento, chegas a España desde sempre, a ver, a xente, eu creo que efectivamente se esqueceu, incluso a máis maior. A nova eu que xa nin me plantexo con decirlles cual é a situación, porque se poñen malos e os levan ao médico, é dicir. Pero, home, a ver, este sistema de seguridade social, inda que deteriorado, porque cada vez consiguen deteriorarlo máis a base de deixar de financiarlo, privatizar servicios e non controlar profesionales, etcétera, etcétera. Por eso digo que ten que ser programas monográficos. Sí que nos ten que preocupar, ao movimento lle preocupa máis que nada porque, ademais, según avanzamos na edad, necesitamos máis atencións. É lei de vida, é unha cuestión, vamos, pero sin ser vello, como dicían na casa, os vellos, hasta non hai moito, morrían na casa. Eu vivín esa experiencia na miña casa, como a mí, os maiores, incluso máis novos. Si tiñas uns pinos para cortar, te atendía o médico, se non, pois morrías ali, punto, e se acabou. Nos estamos liando un pouco do tema. No, pero me refiero que todo isto supón que se a partir do verán non empezamos a preocuparnos, que o goberno, unha vez máis, diga por decreto como seña, sería ideal que no Parlamento quedara fixado, pero non o vexo vir, que o IPC, polo menos para conservar o poder adquisitivo das pensións, o do sueldo xa cada rama e cada se van safando como poden, malo temos, porque se está acabando o ano e cada vez se pasa peor porque a mí, non dá pa máis, as pensións son as que son e non dá pa máis. Pois temos que plantearnos que habrá que volver incluso a sair á calle, porque chegará a novembro, chegará a diciembre, estaremos aí en incertidumbre, e estará no 3,5, estará no 4, estará no 5, e hai que plantexarse que todo isto, pois, bueno, volta outra vez a pelexar. Isto sale, lóxicamente, dos presupostos xerais do Estado. Mentras tanto, lóxicamente, unha partida que xa se foi, pois, para armamento. Hai outras partidas que, efectivamente, se están desviando para cuestións que non son as prioritarias, e claro, dice, no, é que en Andalucía, en Extremadura, non sei que, cada un ali o regla. No, a ver, ali os presupostos xerais do Estado chega a todas as comunidades. E cando, digamos que un servicio se queda en precario, ou non se lle presta atención suficiente, ou non se suba a cuantía, chega a todos os lados. E a non nos preocupa porque realmente aquí nadie
nadie queda excluído do bo e do malo. Aquí entramos todos. Entón, pues, bueno, este é un tema que efectivamente ben marcado pola situación internacional cada vez máis. Cando chegue final de verán notaremos máis consecuencias, porque aí agora se deixará incluso de subvencionar o litro de gasoil, non sei que, porque o decreto decae agora a 1 de xunio, e logo xa se verá como quede. Entón, pues, bueno, se vai notar, non cabe duda. E, aparte deso, pues, bueno, nos preocupa que de forma inmediata vai haber unha serie de movimientos que, independientemente de preocuparnos desta subida do IPC, unha serie de movimientos que nos van a ir marcando e preocupando, porque visto como está o panorama ahora mismo, para nós, para os que necesitamos que cada vez nos apoyen máis, que a gran parte do país, estamos vendo que cos cambios que se están dando e co que poida pasar, por eso nos preocupa, porque en calquer momento habrá que plantealo moi duramente. Vamos vendo as reaccións ali onde hubo cambios e as medidas que se están tomando. De momento son, a verdad que son as primeiras, con moito temor, porque había pendiente de que houbera tal, pero xa hai unhas declaracións que nós temos anotado, e eu tomo nota porque ademais as teño subrayadas, e, por exemplo, pues, o presidente, ou digamos, o cabeza visible da oposición, en este caso, o Feijóo, me acordo, a finales do 25, manifestaba, e agora se recalca, porque ademais non o desdice, ao contrario, cada vez demostra que vai ser realidad. Nos preocupaba por aquel entonces, dicíamos, bueno, a mellor resulta que se lle escapou. No, porque xa están dándose casos. Entonces, que vai a revisar e tratar de cambiar 80 medidas que están vigentes. E acaba de recalcarlo últimamente en estas campañas, porque ademais se le va la olla e de repente salen verdades. Non estamos falando de política nacional. Sí. Estamos falando dos efectos da situación internacional no social. Xa, claro, naturalmente, vale. Claro. Pero é que, a ver, si para cando chegues e haxa un cambio, cando seña, e realmente chegas a gobernar, xa están gobernando en algunhas autonomías, por eso digo que é unha realidade xa, si para cuadrar as contas xa me estás dicindo que hai 80 medidas que, curiosamente, das 80 estuve revisando algunhas delas, e cerca de 60 son eminentemente sociales, se financian cos presupostos. Tamén habería que destacar claro. Aquí que non temos orzamentos aínda. Xa, claro, estou falando dos presupostos os prorrogados. Os que claro, pero claro, se nos metemos no tema dos orzamentos... No, os orzamentos, a ver, se supón que cando haya un cambio, tendrá unha maioría e aprobará. Digo, nadie dice que vai a ser a primeira medida que aproben os presupostos. Curiosamente falan de que primeiro van a ser os recortes, e logo xa mirarán cando aproban os presupostos. Vale, imos a reconducir a conversa. Claro. Imos a reconducir a conversa porque non imos a falar nin de orzamentos nin de política española. Así que, estábamos falando antes, cando comezou Alfredo, desas reunións e da situación internacional. Despois da inflación, a volta do verán, que vai a pasar con as pensións e tamén se hai conxelación ou suba. Tato, vou contigo. Contame, bos días. Vou seguir un pouco coa conversa do anterior programa en canto a problemática das baixas laborales. Que ademais esta semana houve moitas noticias sobre eso, por certo. Bueno, me igual. Pois non debe dar igual. No, me igual o que digan por aí porque xa non me creo nada. Ui, como estamos neste programa. No, claro. Entonces, eu vou a expoñer, o sea... O que ti consideras, non? O sea, vale. A responsabilidade que temos como ciudadanos... Vale. E as obligacións, non só os dereitos, porque aquí só entendemos moito de dereitos, de obligacións non queremos saber moito. Entón vou a expoñer cales son as consecuencias para as persoas que as practican fraudulentamente e para a sociedade. Por exemplo, unhas baixas prolongadas fraudulentas, e tamén as son por desgracia por unha enfermedad que o traballador que lle provoca, en principio,
unha reducción de ingresos entre que van a quedar no 60 ao 75%. Todo o mundo sabe que os primeiros 3 días, no primeiro ano de baixa, non se cobran. E do cuarto día aos 20 días cobras o 60%. E logo, se se continúa a baixa, pasaste ao 75%. Pero non é só o viso. Que iso estamos falando da base salarial. Pero non sendo en grandes empresas que nos convenios teñan reconocido os sistemas de produción, de compensacións, por as razóns que sexa, a gran maioría, eso tamén se perde. O sea, todas as bonificacións que teñas por outras cousas, non sendo en grandes empresas con convenio propia que teñan reconocido xa como base salarial, eso tamén se perde. Pero que máis cousas dan? Se perde complementos salariais, menor capacidade de aforro, impacto futuro na profesión, porque claro, as empresas non son tan parvas como a xente cree. Vas ali a mangar a botella dun ano de medio de baixa e dixe, sí, bueno, o xuez diga para poña a limpiar a cociña. Impacto futuro na profesión, riesgo de exclusión laboral, son, digamos, as posibles consecuencias neste tipo de baixas e, sobre todo, cando son baixas deste índole, estamos falando do 20% estimado a media de baixas en España. Entón, claro, as empresas van a tomar medidas, e de feito se están falando diso xa, que medidas van a tomar, como están facendo, pagando investigadores e tal e cual. E para o sistema público, cal é a consecuencia? Máis gastos en protección, menos recaudación fiscal, presión sobre a sanidade e os servicios sociais. Quere dicirse que se non hai ingresos, que non vai a pagar vai ser a sanidade e a protección social. Porque aquí todo se paga con pasta. Isto é, o sea, para mí é un tema moi preocupante, evidentemente como todos que nos afecten como personas humanas, porque é un problema que podemos solucionarnos, que non podemos botarlo ao goberno ou ao alcalde de turno. O sea, que somos nós como ciudadanos que temos que resolver este problema. O sea, e mentre non nos entra na cabeza de que os nosos problemas temos que resolverlos nós, os que nos corresponden, e os outros son das autoridades competentes en cada momento. Pero nós temos que resolver o noso problema. E este problema solo podemos resolver nós, porque se non lo van a resolver, vamos a pagar as consecuencias e van a ser gravísimas. Porque van a pagar xente inocente por pecadores. O sinvergonza, o que a min corresponde que se fastidie. Pero claro, ao chegar ao tema dos recortes, a xente inocente vai a que é o grave do asunto. Basicamente que temos dereitas e tamén obrigas. Claro. Temos dereitos, pero tamén obrigas. Evidentemente, está claro. Como ciudadanos non é só dereitos. Porque, perdona que xa acabo, porque eu ando moito pola rúa e escuito moito os dereitos. Eu non pago imposto, eu non paguei a multa, eu non tal. Mira, non lle deron a ver con meu fillo, non lle deron tal. Pero, macho, que queres? O sea, non queres pagar e queres que che den cartas. Non. Pois con esta reflexión... Esa é a conversa diaria na calle. Pois con esta reflexión quedamos entón, hoxe seguindo, como digo, con ese camiño do que ocorre internacionalmente dos efectos aquí. Así que nada, grazas aos tres como sempre e volvemos a falar en 2 semanas. Moi amable, moitas gracias. Grazas. Vale.